O Concello da Pobra desenvolveu varias accións polo Día da Galiza Mártir a través do homenaxe floral a Alexandre Bóveda e a presentación da escultura pola memoria histórica recordouse as persoas represaliadas polo franquismo e as súas familias. Hoxe, 17 de agosto, é o Día da Galiza Mártir, a través do que se conmemora a morte do galeguista Alexandre Bóveda. O Concello da Pobra desenvolveu dous actos para recordar este feito e mantelo na memoria, á vez que se rendeu homenaxe a todas as vítimas do franquismo. Acto central do Día da Galiza Mártir, 17 de agosto de 2022. E a ofrenda floral a Alexandre Bóveda, o que foi líder nacionalista no seu momento, represaliado e vilmente pois asusticiado, non? Sin un xuízo xusto. Santos leu un anaco do Libro Negro da Lingua Galega de Carlos Callón, onde se recolle un documento referido ao proceso de asusticiamento de Alexandre Bóveda, onde a cuestión da lingua tivo un papel relevante. Os Xardíns Valle Inclán acolleron o segundo acto do día, no que se presentou o bosquexo da escultura pola memoria histórica, coa que se quere facer un homenaxe aos represaliados. Co fin de honrar e representar a todas aquelas persoas que foron pois represaliadas, a todas aquelas persoas que foron asasinadas e fusiladas dunha maneira inxusta, sin un xuízo previo prácticamente, en igualdade, en condicións como deberán ser, non? A todos aqueles exiliados forzosos que tiveron que marchar do país e tamén a todos aqueles que foron recluídos en campos de concentración como os que tivemos aquí na Pobra, por exemplo. A todos eses xente que estivo pois neses o que se coñece como as 11 portas do inferno e, como non, pois lembrarnos de todas as súas familias que queiramos ou non, son quenes quedaron aquí na terra e que tiveron que seguir a padecer as inxustizas. A escultura está elaborada polo artista Manuel Teira, que afirmou que a través da súa creación busca dignificar os sentimentos dun pobo que sufriu o atropelo da ditadura. En ela plasma tres ideas. Hai na parte baixa da escultura un grupo de xente que intenta loitar contra ese triángulo, contra esa punta de frecha que motiva a inmobilización, o seu mundo de esta sociedade obreira, esta sociedade do pobo que quere arrancar e arrincar para arriba, pero que está aprisionada baixo esa frecha que tamén marca un pouco o tempo. Ese triángulo que aparece aí, que forma parte desa detención do tempo, está na parte alta cunha grea de bestas, unha grea de animales furiosos, terribles, que se alguén intenta escapar, pois se supoño que serán devorados completamente. Eses animais que aparecen aí son o poder, son os que mandaron sempre, son aqueles que non queren que nadie cambie, son aqueles que queren que sigamos malvivindo. Tamén se recitou un poema chamado Hai aqueles que non teñen, da poetisa local Concha Barreiro, no que se afonda na importancia dos recordos. Hai aqueles que non teñen quen choren por eles, afortunados os que choran por eles, os que quedan na lembranza dos seus familiares, os que aínda seguen vivos nos seus netos. Choremos polos esquecidos, choremos polos enterrados, nas cunetas. Son avós de netos, son pais de fillos, pechemos as feridas. Acariciemos as cicatrices, pensemos nos que teñen, que enchoren por elas. A programación do mes da Galiza Mártir da Pobra rematará o vindeiro día 25 coa proxección do filme Reboiras, Acción e Corazón, de Alberto Mera, que se poderá ver no Elma a partir das 8 da noite. O 2020 trouxo novas iniciativas á comarca. Unha delas é a Feiriña, aposta realizada polo goberno local de Outes para promover o comercio local.